Boas, tes preparado? Trouxeche os cartos, está a piques de chegar. Teño, pero hasta que non vexo o encargo feito non verás un peso. Non, dixeche habitado os cartos por adelantado. Bueno, vamos a ver. Dareiche isto e estarás conforme. Xa verás o que lle teño preparado. Tes a mercancía? Teñoa. Confío en que ambos os dous sexamos profesionais. Tamén tes razón, pero ti és máis profesional que a min. Ensíname os cartos. Brindemos polos bons negocios. Brindemos polos bons negocios. Sei que era garrafón.